Por certo, situámonos agora na estrada, onde aí hai unha lea veciñal importante montada, pois a raíz dun baixo onde, bueno, pois está funcionando como lugar de almacenamento de madeira, que está agora mesmo funcionando ao marxe da legalidade, e iso é o que lamentan os veciños, Padín. Sí, así é. Vivimos en riba dunha bomba de reloxería, eso que nos din os veciños que viven aquí no número 2 da rúa Pozo do Barro na Estrada. Están a ver este baixo, vostedes nas súas pantallas, que os veciños afirman que aí se acumula madeira e madeira igual que materiales inflamables. Por eso nos hoxe viñamos onda eles. Santi, moi bo día, como estás? Hola, bo día. Mal. Sinceramente, mal. Mal porque temos aquí un polvorín debaixo das nosas camas, nunca mellor dito. E o señor, pois, bueno, tampouco non trata por... xa non por facer nada, pero polo menos que saca madeira di, porque isto é ir para a cama é unha penuria todos os días. Que é o que está acontecendo aquí? Que hai aí abaixo? Pois aí hai madeira, sinceramente, madeira seca, supuestamente, que é máis combustible que a verde, hai carretilla, unha polo menos, bueno, eu teño visto unha carretilla elevadora, antigua, que perde gasoi, aceite, bueno, eso pode pasar aí as de San Quintín. E desde cando levades así? Pois que eu recorde do 2011. 2011 fixo unha reclamación, 2023 outra e 2025 outra mediante un abogado. Esta é a situación que están a vivir os veciños que viven encima deste baixo, pero non só os que viven encima deste baixo, sino tamén moi bo día os que vivides no edificio do lado. Buenos días. Sí, a verdade é que eu cando vin quedei asustada ca leña que hai aí dentro. A leña non, madeira. Madeira seca e madeira, a ver, é o que di o señor, é que aí ese un día pode plantar lume, ardemos todos, porque é claro, hasta que pase, porque eu quedei asustada cando vin todo iso aí aberto, así, a leña, a madeira que hai aí dentro. Eu que sei, iso aí planta lume non vai o edificio este malo do lado, porque eu vivo do lado e van todos. Claro, son materiais combustibles que o que pasaría, pois, en caso de que pasase algo, non? É arder. Perdón, tampouco hai salidas de emergencia, a única salida que hai é esa. Non tens por onde escapar, ou salir por aí, ou tirate por unha ventana. O que prefieras, se queres morrer queimado, se queres morrer dun susto, ventes baixas de arriba para baixo, ou matarte polas escaleras xa sin máis. É porque sabemos que sigue funcionando. Bueno, porque aí vese entrar e salir madeira continuamente, non? Unha tabla hoxe, outra mañán, hai que repoñer, bueno, pois eso está traballando continuamente. El, de feito, abre os miércoles todo o día, está aquí. Claro, compañeiro, xa está de saber que os veciños pois sintense pois completamente desprotegidos e, bueno, pois é unha situación na que pois pasan medo. É un peligro aí a ver, esa venda madeira que hai aí, é un peligro. Eu vivo no lado, pero a verdade é que a veces digo, Dios mío, xa está ardendo. Porque é moito. Claro, esa inseguridade, ese para a cama e non saber que pode pasar cando estamos dormindo. De feito, compañeiros, hai bidóns, hai de todo aí embaixo. E tú imagínate que planta aí lume, mima. Imos todos. Todo o edificio, sí. Claro, de feito, compañeiros, puxémonos en contacto co dono deste establecemento que nos recoñece que siguen operando. Padín, de seguido escoitamos a versión do dono, pero Manel, dúbida, ti crees que é tan perigoso ter un almacenamento de madeira, un polvorín, describen os vecinos? Cal é o perigo de ter toda esa leña aí debaixo? Hombre, pero digo que o mezcles, por exemplo, con materiales, como falaba que había bidós, pode haber disolventes, pero o peligro igual que calquera outro negocio. Eu vexo moitas carpinterías, a miña non, pero moitas carpinterías que están nos baixos das, o sea, de edificios, terán a súa licencia porque teñen que tela. Este non sei se ten licencia ou non. Non, peligro, ten. É dicir, por exemplo, se a madeira está quieta e tal, peligro únicamente que llevan plantar lume. Vexo máis peligroso unha carpintería debaixo dun edificio, onde pode saltar unha chispa, onde estás traballando con material eléctrico, pode saltar unha chispa, todo iso, agora, a madeira quieta e tal, claro. O que deducimos é que, ademais de madeira, entendo que terá algo para manipulala, non? Algún deses elementos que di Manel. Claro, falaban de elementos inflamables e, ademais, nunha carpintería, por exemplo, haberá medidas de seguridade. O que pasa neste almacén, porque non é unha carpintería, un almacén, é que non hai medidas de seguridade, que non ten licenza, que fai tempo que se ordenou a súa paralización por parte do Concello, é dicir, sí que houve unha actividade burocrática para regulalo, pero que non se clausurou e que sigue funcionando así. Entón, se non ten medidas de seguridade, hai unha orde de paralización, non se entende que siga operando con normalidade os mércores
meses, ademais, como nos están dicindo, e que non aconteza nada. Os veciños levan dende 2011, Pois eso é o que se estarán preguntando vostedes na casa. Por que non pasa nada? Bueno, pois falamos co dono dese almacén de madeira. El di que sí, como xa nos adelantaba Padín, que sí, que le está traballando nese baixo e que a culpa non é súa. Di que está agardando a que lle dé luz verde o Concello cos permisos. Vamos, que todo isto é, el di, por unha especie de lentitude administrativa. Vanos coitar. Hola, Hola, Santiago. dime. Mira, estamos aquí no teu baixo porque os veciños, bueno, pois están a protestar un pouco pola situación na que se atopan con este baixo, pois eso, cheo de madeira, de material combustible. Claro, ti tes madeira aquí acumulada. Tes madeira aquí acumulada. Teño algunha madeira aí. Claro, e o que nos están a contar é que, bueno, pois estades operando sen licenza. Estou operando sin licencia porque o Ayuntamiento me ten trincado. E a arquitecta ten todo sin resolver. Claro, que os veciños o que nos din é que viven atemorizados porque senten que viven encima dunha bomba de reloxería que en calquera momento que pode prender lume e saltar polos aires. Os veciños non teñen ninguna bomba de relojería. Terían unha bomba de relojería se tuveran unha ferretería con disolventes ou outra cousa. Ti sigues traballando aquí neste baixo? Eu vou aí de vez en cando. Non traballo aí todos os días nin nada. Claro, Santiago, pero se non temos licenza, mentras tanto temos que paralizar a actividade. Non lle des máis voltas. Se o queren paralizar, paralizará os municipales, que serán os que terán que tomar decisión neso. Se non podo facer, vou mandar todo a tomar por c***. Bueno, e colgou. Pois isto é o que di o dono baixo. Non teño permiso, están tardando. Mentres, eu sigo por aquí cas miñas cousiñas, circulen, non? A ver, pode ser que estean tardando en dalle permiso, pode ser, eu non o discuto, pero se ti non tes permiso non podes abrir. Isto é como que quer abrir un bar e non lle dan permiso, pois mentras non lle dean, non pode abrir. Cando xa lle dean, xa poderá A abrirlo. lógica deste home ten fisura. Eso sí, é que sábese, el xa o recoñece que está operando con tranquilidade. Sí, él o recoñece. Sí, e ademais sabes incluso hasta o día que abre, e o día que abre para vender. É salta a lei así porque el lle peta e salta a lei e fai o que lle dá. Os veciños saben todo, a policía tamén sabe todo, porque é que non fan nada. Eu que me pregunto aquí, Patricia, por que poden estar tardando tanto en darlle ese permiso dende o Concello? Que é lo que di el? O que nos din os veciños é que o almacén este non é novo, leva 20 anos operando. Eles, pois, dende fai 15 anos máis ou menos a esta parte, empezaron El di que solicitou a licenza en xuño de 2024, é dicir, hai un ano. Claro, pero que os veciños levan dende 2011 indo ao Concello, entregando impresos, dicindo que é peligroso e, por favor, que isto se ten que normalizar ou legalizar de algún xeito. El, claro, pide unha hora, pero pide unha última hora. Xa. Pois como el di, ven a policía, péchame isto, pero... Deberían. Pero por a miña... Deberían cautelarmente, polo menos cautelarmente.